Había unha vez unha nena chamada Lía e vivía nunha casa moi grande. A casa estaba situada nunha fermosa aldea do interior de Galicia. E Lía tiña moitísimos xoguetes para entreterse. Ademais de bonitos xardíns e corredoiras polas que xogar. Malia todo, a Lía non se lle vía feliz. Na súa fermosa aldea xa non quedaban nenos e nenas cos que poder xogar. Marcharan todos cos seus pais á cidade, polo que a pequena Lía xogaba moito tempo soa. A miúdo, Lía pasaba as tardes na casa lendo contos. Alí era onde ela atopaba todos os amigos que precisaba para vivir infinitas aventuras. Seus pais, tristes de ver que a súa filla non tiña pequenos cos que divertirse, tiveron unha gran idea. Pediron axuda a toda a veciñanza para construír un enorme parque de madeira ao carón do río. Unha longa serpe, fadas, trasgos, bruxas e moitos outros personaxes imaxinarios agardan a chegada de nenos e nenas que queiran compartir aventuras coa pequena Lía.